Ramón Otero Pedrallo é unha das almas con Castelao e con Risco da xeración Nós, que foi a xeración que modernizou a cultura galega, europeizou e mesmo introduceu sobre todo a prosa e a prosa ensaística e a prosa científica na cultura galega. No caso concreto de Ramón Otero Pedrallo, a súa chega foi por unha parte de carácter profesional como xeógrafo e como historiador, creo que moi importante. Tiña unha formación francesa e iso traduceu a visión do espacio, da paisaxe e tamén da historia de Galicia. E logo, como creador, foi moi plural, basicamente romancista, pero tamén poeta, autor de teatro. E finalmente eu creo que tamén tuvo unha importancia como referente político e institucional, e despois da guerra foi un referente para os que aquí quedaron dentro do galeguismo cultural ata a súa morte.